ceoar, e as ausencias que proxecto como sombras de algún min que eu non decido. Pensar, pensar como en lexión, de criaturas espantosas que arrebatan as explicacións máis simples da loucura. E é así, porque a razón é tráxica, como tráxico é calquer fin último, calquera destino ao que se aboca a vida. Luisa Villalta é unha autora que sufre dun claro pesimismo e pesar existencial, moi similar a autores como Nietzsche ou Freud. Este poema é un clarísimo exemplo disto. Pensar é a condición do ser humano, o que a diferencia dos animais. O pensar é o que nos fai humanos. Precisamente isto é o que atormenta a autora. É por culpa da razón que coñecemos o finito da nosa vida. Podemos concebir a existencia dunha morte, un final. É así que surxe o sentimento do vacío existencial e o absurdo da vida. Vivir non ten sentido porque imos morrer, un sentimento pesimista e profundamente nihilista. Este pensar é representado como un muro de oscuridade, inmerecida, xa que é inherente ao ser humano, que separa a autora da luz, podería ser unha metáfora de felicidade, lonxana e imposible de alcanzar. Observa esta luz a través dunha ventana, é dicir, coñece a posibilidade dunha felicidade, pero non pode chegar a ela. Atópase confundida, xa que non é ela quen decidiu nacer así, con este sentimento, contando con esta razón que parece unha tortura. A seguinte estrofa parece referirse aos humanos en xeral, pensar como en lexión. Parece comparar os humanos cun rebaño que non cuestiona a súa existencia como fai ela, que non o ve desa forma. Encontran explicacións simples na loucura, podendo referirse a cuestión metafísicas ou a vida en sí mesma. Luisa parece sentirse sola neste sentimento. Sufre por algo que os demais parecen non entender. A razón é tráxica, volve á línea antes explicada. É por culpa desta razón que ela sufre. Tráxico é calquer fin último. É unha frase que expresa un sentimento completamente nihilista, similar ao que quería decir Albert Camus con a vida é unha pasión inútil. Para eles, a vida non ten sentido porque ten final. Todo destino na vida é tráxico, valeiro. Podemos rematar con isto que Luisa tiña un pensamento claramente pesimista, nihilista, similar a outros autores modernos e contemporáneos. Este poema é un claro exemplo.